Tres destacados profesionais da odontoloxía compoñen o cartel deste 12º Congreso que volverá a reunir na Pobra máis un cento de asistentes interesados en coñecer as últimas novidades en implantoloxía dental. Abrirá o programa o doutor Denis Cecchinato da Universidade de Padua, que abordará a colocación de implantes inmediatos tras a extracción. Seguiralle o doutor Guillermo Galván cunha charla sobre o fluxo digital e control funcional nas próteses. A última das intervencións correrá a cargo de José Manuel Redondo, que disertará sobre o deseño de componentes restauradores para o mantemento do complexo perimplantario. Realmente o que quere dicir este tema é que non solamente é moi cómodo que os odontólogos e os pacientes disfruten da tecnoloxía tridimensional, da planificación virtual dos tratamentos, non solamente, como decía, dos implantes, senón da prótese, senón que ademais isto ten unha importancia vital no complexo perimplantario, é dicir, na longevidade dos tratamentos que reciben os pacientes. É dicir, cada vez as próteses son máis biomiméticas, é dicir, se integran máis estéticamente e ao mesmo tempo tamén se integran para a cavidade biolóxica. Previamente ás ponencias que terán lugar no auditorio do Museo Valle Inclán o sábado pola mañá, desenvolverase o venres pola tarde un taller teórico práctico e impartido por Denis Cecchinato. O vernes, a partir das 4, tendrá lugar nas instalacións concretamente de Atlantic Dental Institute, na nosa clínica aquí na Pobra de Carameñal, un curso teórico práctico para 24 asistentes. O curso concretamente é un taller, como decimos, teórico práctico, onde os asistentes van poder disfrutar dunha presentación teórica e logo da aplicación práctica deso que aprenderon na teórica sobre o Speed Profile IB máis concepto SmartFix, unha forma intelixente para tratar os pacientes e déntulos totales. Un ano máis o seminario está patrocinado pola multinacional Dentsply Sirona en colaboración coa clínica Dr. Gonzalo López e Inipsa Dental.